Europa quéntase a un ritmo moi superior ao resto do planeta e alertan de que os efectos do cambio climático son cada vez máis visibles. A cidadanía recoñece notar cambios nas temperaturas, aínda que non todos perciben a situación da mesma maneira. Os últimos informes climáticos apuntan a que Europa é o continente que máis rápido se está quentando. Un aumento das temperaturas que, segundo moitos cidadáns, xa se deixa notar no día a día. A ver, noto os cambios de temperatura. Yo estuve mucho tiempo en el barco de Valdeorras y allí las temperaturas subieron bastante. De 43 pasaron a 47 en Orense. A ver, sí, se nota. Moita xente asegura que os cambios non se perciben só no verán, senón que tamén durante o resto do ano, con invernos menos fríos e temperaturas máis altas do habitual. Durante o ano. Noteino sempre durante o ano. Ya en el invierno, a ver. Ahora normalmente las nevadas empezaban en noviembre, pero es que ahora ya empiezan en noviembre, pero duran hasta mayo. Entre as principais preocupacións aparece a contaminación e o impacto que o cambio climático pode ter sobre o ecosistema e o medio natural. O calentamento global, sobre todo eso, contaminación. Eso é o que máis influye sempre. Todo. Todo. O ecosistema, todo. Aínda así, parte da cidadanía móstrase optimista e considera que con pequenas accións individuais e colectivas aínda é posible mellorar a situación. Eu creo que sí. Mira, yo pienso que estamos a tiempo, pero claro, eso depende ya de todos, no depende de unos que sí y otros que no. A ver, hay que limpiar los bosques, hay que hacer muchísimas cosas y la gente del paro no se quita para hacer esas cosas. ¿Cuándo los quitan? Cuando ya es tarde, cuando todo arde, cuando todo se inunda, todo. Y está de nuestra mano solucionarlo. Porén, non todo o mundo comparte esa visión. Hai quen asegura non notar grandes diferenzas co paso dos anos e afirma vivir as temperaturas como algo habitual, sen especial preocupación polo cambio climático. No, es como siempre. Por lo menos aquí en esta zona. Y más yo, como llevé 5 años casi sin salir a la calle, entonces no noto ni es cosa que me preocupe. Mentres os expertos insisten en que o quecemento global continúa avanzando, a percepción social segue dividida entre a preocupación polos seus efectos e quen considera que os cambios aínda non son evidentes.